Vou comentar, hoxe atopei unha publicación en Instagram dunha profe. Falaba dos seus problemas co seu alumnado de segundo e terceiro da ESO. Estas imaxes que vas pasando, e lina con atención. Estaba todo mal no que dicía. A min que me gusta moito falar, non? Das dinámicas, e hai non moitos días falaba eu do tema de cando ti metes as criaturas nunha aula, ese contido sobre afectos e emocións xa está, non? E quen dirixe esa aula ten xa un traballo, porque isto é así, porque vai na profesión, punto, non hai volta de folla. Eu falei tamén, hai máis atrás, de que as persoas adultas temos que revisarnos nós, non? Que nos queixamos da rapazada, mas nós somos o exemplo. E tomei un pouco nota do que poñía. Non vou poñer as imaxes, porque aparte tiña fotos dela e non é tampouco a intención nin expoñela nin nada. As reflexións que eu fago, compartilas, a máis convidar a reflexionar. Comezaba dicindo que non aguanto máis, dicía. Un mes de aulas debemos levar, non? Menos. Dicía, é horrible tentar falar e que non me deixen. Despois di, algo así como que pasa as tardes a preparar as clases con ilusión e que busca material e logo non poder leválo a cabo porque non lle deixan falar así. Eu, nada máis que lín así as dúas primeiras imaxes, dixen, esta señora está falando de si. Porque isto é o que ela lle dixo ás crianzas, non? Ao alumnado. Mas esta persoa falou de si. Falou de, é horrible, que me parece ademais, eu nunca utilizaría ca rapazada ao mellor, en xeral, eu cunha persoa que lle quero ben e que quero que estea ben comigo, non diría isto é horrible, non? Pero fala de que pasa o tempo, preparo con ilusión e logo non se me permite falar e busco material, e daquela fala de si. Ela fala de si e fala do seu traballo. E fala con un punto de victimización, non? Pobriña eu que paso as tardes a traballar e claro, e agora vos... Hai un punto aí de manipulación. De feito, na última imaxe di algo sobre que non temos autoridade. Todo isto que veño falando de Foucault, non? A autoridade é como ao poder. Non xa teñen que dar. Tes que exercela. Non é fácil, que non estou eu dicindo, é moi difícil traballar con rapazada. Todo isto que ela di, se ela mesma, en vez de pensar, é que eu son profe, e teño que facer todo isto, fago con ilusión, pensase, é que eu son profe, esta é a miña obriga. Eu estou cumplindo a miña obriga. E vos sodes o alumnado e tedes que cumprir ca vosa. E se en vez de falar de si, falase do grupo, falase do ben común, falase deses obxectivos que son a súa obriga levar a cabo, e é a obriga de toda a aula poder chegar a acadar eses obxectivos, independentemente dos obxectivos individuais de cada alumna ou alumno, que por suposto é sacar o curso adiante. Isto sería unha mensaxe, é unha actitude que se desmonta do victimismo para exercer autoridade. Se eu teño estas obrigas, é a miña responsabilidade que se leven a cabo,
Non estou falando da miña ilusión de preparar material, nin de cousas así, que están ben, pero isto non se lle di aos alumnos, isto dixo a unha amiga túa. Os alumnos, precisamente, cando di na última imaxe non temos autoridade, exércea. Que non é fácil, vale? Pero hai que tamén practicar. Daquela, ela di que, mentras ela dicía todo isto, eles seguían mirando con desprezo. E que incluso se rían e que parecía que o vivían como a unha victoria. Porque ganaron, miña amiga. Ganaron. Conseguiron ser eles os que estaban impoñendo o seu poder e a súa autoridade, cunha dinámica de grupo que trata de boicotearte. En realidade, estaban aí, se ti falas desde o victimismo, e falas de ti, non? O sea, todo iso que eles fixeron, ti o levas a ti porque eu, non estás exercendo unha autoridade na que é que vós estades aquí, tedes que estar aquí, é a vosa obriga. Sí? Eu son profe, eu teño a obriga e teño ainda encima a responsabilidade, porque o traballo de profesora ten unha responsabilidade social. Sí? Entendes? E despois de aí para adiante xa pode entrar o tema de poñerlle un parte ao que sea moi cafre, sí? Pero vas mal co discurso. E logo hai unha cousa ao final da súa publicación que me chamou moito a atención e que di que menos mal que polas tardes podes sair a apañar flores, gravar vídeos. Eu pensei que estaba preparando as clases con ilusión, pero se ve que non. Gravar vídeos para subir á rede porque lle encanta falar para quen quere escoitar. Xa, isto é moi bonito, a min tamén. Pero o traballo de profe trata de falar para quen maiormente non te quere escoitar, porque van ali obrigadas, de entrada non queren, sabes? Queren aprobar, non queren cumplir con todo iso. E di outra cousa que me parece ainda peor, que de verdade unha persoa adulta que está ao cargo das crianzas e que é exemplo e que é referente di que polas tardes, aparte disto que fai, vístese como lle gusta e pon unha foto cunha así como cunha chaqueta moi charramandeira moi floreada, non? Porque ao instituto xa vou con roupa neutra para que non se rían de min. Claro, pero hai unha cousa que nos gusta moito que aprendan as novas xeracións. É a respectar esa diversidade e esa que se fala tanto hoxe de identidades, non? A roupa é unha seña de identidade. Daquela, pois, como profesora, non? É que aquí xa se ve que hai unha actitude de medo cara ao alumnado que eu entendo, que debe ser moi fodido. Eu non vos cobizo nada do traballo. Pero é certo que xa partimos dunha actitude que me parece para reflexionar, non? Eu son a profesora e vou ao instituto con medo a que se rían de min. Que isto a mellor é unha cousa que cada persoa debe revisar en si. E ademais, a mí gustame ser moi charramandeira e non aproveito iso e esas risas, non? Para abrir tamén o camiño a quen tamén sea moi charramandeiro ou que lle guste, ou moi punky ou o que sexa, e que haxa unha dinámica de respecto na aula. Se xa vou con medo á aula, non podo dicir que non teño autoridade. Non? Como a quen ela expresa o de non temos autoridade, como dicir, ninguén non la dá. Pero bueno, é que a autoridade hai que exercerla. Como análise,
E despois xa sabemos que do que pasa, hai rapazada que é moi difícil, hai centros de centros, e hai días que un está hasta aquí e peta na mesa, supoño, dixo eu. Non o sei, eu sempre o dixen. A mí o traballo de mestra non o querería facer, porque se empeza as aulas ás 9, eu ás 9:30 estou poseída por Herodes. Seguro, ademais. Pero, cando se elixe, era interesante facer estas análisis, esta revisión.